Bueno, pues ahora vamos a iniciar a sesión. Primeira, en punto, sesión dedicada a ideologías e programas. A esta sesión presentáronse 5 comunicacións. A de Ana Cunha Trabazo, Irmandade da Fala e Construcción Ideolóxica, Vías Alternativas e Secretas. A de María Xosé Gran Romero e Marian Mariña Postales, titulada a Fraternidade das Irmandades da Fala 1916-1952. A de Carmen Fernández Pérez Sanjulián, titulada Polonia no Horizonte das Irmandades da Fala. A de Francisco Rodríguez, As Irmandades da Fala do Agrarismo. E a de Olivia Rodríguez González, Irmandades e Construcción Ideolóxica, Diálogo con Antonio Sadiegues e Vicente Riso. Destas 5 irmandades, dúas sitúanse no eido estrictamente das ideoloxías, que son as presentadas por a profesora Agra Mariño e a presentada pola profesora Fernández Pérez Sanjulián. Hai outras dúas que están a cabalo entre o ideolóxico e o organizativo, que son as que presenta a profesora Cunha e a profesora Rodríguez. E hai unha que está a cabalo entre o ideolóxico, programático e as relacións políticas como elemento que é a presentada por Francisco Soto. Porque fala das ideas das irmandades, pero tamén das relacións políticas entre... Bien, eu a resumirei nese orden. Pero antes de resumirlas, como ninguna aborda, digamos, o conxunto do sistema ideolóxico das irmandades, vou me permitir facer unha brevísima síntese para que cada unha destas aportacións se poida marcar dentro do que eran as ideoloxías das irmandades. Como é ben sabido, as irmandades son a primeira organización política que, como tal organización, non a título individual dunha persoa, afirma que Galicia é unha nación. E esta afirmación de que Galicia é unha nación é o núcleo articulador de todos os ideosistemas que están alrededor das irmandades. Hai unha definición de Galicia en clave orgánico e histórica, é dicir, Galicia é unha nación porque iso se toma de Burguía, o repite el Risco e os demais, porque aquí chegou unha raza celta que, en comunión con un territorio específico que a condicionou, pois xerou unha forma de ser, calma nacional, e despois a eso se engade a lingua xa na Idade Media e serán todas as características, conxunto de características obxectivas para afirmar que Galicia é unha nación obxectivamente e con independencia do sistema político que estea inserida e con independencia incluso do grado de conciencia nacional das súas sociedades. E por ser nación, Galicia ten dereitos que se derivan desa natureza e que darán lugar a un programa modificativo de tipo político que resumiremos moi brevemente. Sobre este núcleo común articúlanse diferentes ideoloxías de base, das que as principais son dúas. Unha de carácter democrático, filo-republicana, e outra de carácter católico máis conservador. Tamén hai atisbos, que eso terá unha certa relevancia xa nos anos 30, xa na época portugalista, de ideas socialdemócratas. Pero estos son xa... De maneira que este é o marco. E sobre este conxunto ideolóxico hai un programa tamén, un programa que ten elementos comuns e outros elementos que non son tan comuns porque depende xa da tendencia ideolóxica de cada uno. Eses elementos comuns son, por un lado, afirmar que Galicia é nación e que, por tanto, España non é nación, sino só un Estado plurinacional. A afirmación esta que permite ser nacionalista sin ser necesariamente separatista. Porque se España é unha nación e Galicia é unha nación, a única saída coherente é o separatismo. Porque unha nación non está de todo, pode estar asoballada por outra, pero non é. Pero se Galicia é unha nación e España non, só un Estado, pode ser nación dentro de un Estado ou federal ou
federal formado por varias. Y por eso, no programa de Lugo e despois, hai todo un conxunto de propostas para unha reforma radical, drástica do Estado español en clave de federalismo tende abaixo, de federalismo auténtico, modelo que se toma do federalismo republicano do século XIX. Por tanto, o que se pide é que Galicia sexa un Estado cun grado de soberanía non cedida moi alto, porque tería todas as competencias en materia fiscal, tributaria, industrial, económica, etc., de orden público, e o único que cedería a Federación serían as relacións exteriores, a regulación do mercado, a moneda e as relacións entre as nacións federales. Por lo tanto, máis que unha federación, casi se está falando dunha confederación. A que, ademais, aspira que, a parte das 4 nacións que integran o Estado, Cataluña, Euskadi, Galicia e Castela, pois entre Portugal. Por lo tanto, federalismo moi radical, que non impide que haxa gromos minoritarios de arreguismo dentro do ámbito do mundo das irmandades, pero que son, digamos, secundarios respecto da corrente principal que é esas confederadas. Tamén hai unha proposta de democratización tamén radical do sistema político que tiña a Restauración agora. Un sistema que, bueno, sabemos, era un parlamentario que de unha representatividade moi deficiente, e aquí se propón unha democracia representativa auténtica, e iso quere decir, ademais, a incorporación plena da muller ao mundo da política con igualdade de dereitos con respecto aos valores. E toda unha serie de medidas para erradicar o caciquismo, entre elas a supresión das diputacións provinciais e dos concellos rurais, por considerar que son os instrumentos preferentes para o florecimiento de ese caciquismo. Ben, menos claro que non, bueno, por suposto, que para esos son nacionalistas galegos, a regalización tamén radical do país. A lingua oficial, a reincorporación da lingua galega ao ensino en todos os niveis, a galenización da función pública, de maneira que os funcionarios, incluídos os juízes, fosen ou naturais do país ou moi coñecedores do país, etc. No ámbito da economía, digamos, o programa xa é menos claro, pero si está claro que queren erradicar a miseria, é dicir, fomentar un desenvolvemento autocentrado que, ademais, free a emigración masiva e eleve considerablemente o nivel de vida dos traballadores, especialmente dos traballadores do sector rural. Bueno, perdón por estes cursos, pero eu creía que consideraba que era bo para encadrar estas 5 minutos. E paso a facer un resumo deses minutos. Na de María José Agra e María Mariño din que les interesa afondar nas lógicas segundo as cales as irmandades falan entre contido teórico, simbólico, material e práctico o termo irmandade na Constitución Nacional e para ello contrastalas coa idea política de fraternidade. Ocúpanse do período de 1916 e 1922 e fundamentalmente de textos nucleares, como é o de Villar Ponte, Nacionalismo Gallego, Nuestra Afirmación Regional, de 1916, a Teoría del Nacionalismo Galego de Vicente Risco, de 1920, e a Doctrina Nacionalista de Ramón Villaponte, de 1921, inda que tamén fan referencia a outros escritos e a outros. Fan unha breve contextualización histórica do momento en que xurden as irmandades, o momento da guerra, da eclosión das nacionalidades, da descomposición dos imperios centrais en Europa, etc. E logo fan unha consideración sobre o concepto de fraternidade. E din, moitos dos problemas da fraternidade derivan da propia metáfora fraternal, unha metáfora que ven da linguaxe religiosa e dos gremios do antigo réxime.
No ámbito político reenvía a Revolución Francesa, ao vínculo moderno. En xeral, pódese decir respecto á fraternidade que estamos ante unha idea controvertida. Compre decir, ademais, que o núcleo desta idea refire a idealización colectiva de cooperación, de reciprocidade e mutua axuda. E importa advertir que, por máis que poden estar relacionadas, a fraternidade é diferente da solidaridade. Fraternidade nas irmandades ao abordar a fraternidade nas irmandades da fala, tentamos poñer o foco sobre o sentido do vínculo desta sorte de comunidade que incorpora a irmandade e no seu ideal de comunidade os seus referentes antigos ou modernos, de como se expresan e toman corpo individual e colectivamente as relacións, as reciprocidades, as rivalidades, os conflictos, tanto cara adentro da nación como cara afora respecto a outros povos e mundos. Ben, a continuación analizan diferentes textos e documentos e, bueno, teñen en conta antecedentes como a Liga Gallega, a propia obra de Murguía, repasan formulacións de Ramón Cabanillas, de Antón Villarponte, de Antón Losada Dieguez, cada un con unha idea de fraternidade diferente, porque no caso de Villarponte teríamos a fraternidade republicana, unida ao vínculo natural da lingua, en cambio, no caso de Losada Dieguez, estaríamos nunha fraternidade cristiana, social católica e antimoderna, e despois dese repaso a estes autores, chegan bueno, detectan que hai esa dobre referencia da irmandade, da fraternidade, unha mira cara ao pasado, cara aos valores máis tradicionais, outra que mira cara á modernidade, cara a valores máis republicanos, e chegan a seguinte conclusión. Tras esta achega, ratificámonos en que é preciso seguir a investigar para dar razón da irmandade e fraternidade, das súas lógicas, das retóricas e da teorización das irmandades da fraternidade, da irmandade e fraternidade política e prepolítica, das filiacións e afiliacións que implican, dos problemas, paradoxos e contradicións que xorden ao estar inseridas na metáfora familiar. Irmandade e fraternidade supoñen algo máis. Cales son os vínculos políticos da comunidade? Moitas son as preguntas que abordan. Repensar, non ficar no tal é a fraternidade. Irmandade, verba meiga, trátase de non cancelar a reflexión, de non deixarse levar por ela neste centenario das irmandades. Na comunicación de Carmen Fernández Pérez San Julián, Polonia, no horizonte das irmandades da fala, empeza constatando a escasa atención que se ten prestado á análise da fascinación que Polonia provocou na intelectualidade galega. Na opinión da autora, así como se considera que Irlanda, Portugal, Cataluña, Euskadi son referentes de analogía, ou simplemente referentes no pensamento das irmandades moi importantes, moi potentes, pois os autores que estudiaron este asunto, pois en cambio consideraron que o referente polaco pois era de menor entidade. Ela cree que isto non é así e que o referente de Polonia ten máis peso no pensamento das irmandades do que se lle concedeu até sempre. Mira os antecedentes inmediatos, empezando por Eduardo Pontal, non sei, experta polska, e outros do século XIX. Despois analiza as mencións a Polonia nos primeiros textos das irmandades, empezando polo artigo de Ramón Villarponte no primeiro número da nosa terra, Polonia, exemplo, e o exemplo, digamos, polaco como un exemplo de loita pola liberación nacional, mas tamén unha loita moi apoiada nunha lingua propia, en unha, digamos, cultura de raíces moi profundas. Sigue con
outros exemplos desta ruta, por exemplo, a mención que fai Xaime Quintanilla, e sobre todo, digamos que pasa, porque ademais é a súa especialidade, a ver o tratamento que se fai de Polonia no discurso literario das humanidades. Parte da mención que fai Antón Vilarponte nesa obra, a súa obriña fundacional, sigue con Leandro Carré en 1926 e sobre todo céntrase na obra de Ramón Otero Pedrallo, no que hai unha utilización de referentes literarios polacos moi abundante, nomeadamente de Adam Mickiewicz. Hai un uso de Polonia como espacio literario en Fra Bermejo, e logo está un personaxe dos Camiños da Vida, tamén que é o Potocki, tamén polaco. E de aquí deduce tamén a importancia que ese referente de Polonia ten no pensamento nacionalista, en que sexa a forma literaria e as súas conclusións provisorias diela son: a utilización de Polonia nos textos tanto políticos como literarios de Irmandade da Fala foi moito máis habitual do que comúnmente se considera. Apenas unha primeira chega evidencia a existencia dun corpus relativamente amplio de referencias vinculadas non só ao tema da lingua como base fundamental do nacionalismo, sino a múltiplos aspectos históricos, políticos e literarios. Estas citas poden acharse na obra de autores como Antón Vilarponte, Xaime Quintanilla, Leandro Carré ou moi especialmente na de Ramón Vilarponte ou Otero Pedrallo. 2. Resulta evidente que este corpus consolida a idea de que Polonia funcionou como referente de identificación para o nacionalismo galego de preguerra, se ben compre revisar a valoración da rendibilidade que se ten feito do mesmo. 3. A integración do referente polaco a beiras das alusións a outras realidades nacionais europeas en textos producidos neste período é proba de como a intelectualidade vinculada ao movimento nacionalista está a deseñar xa desde moi cedo un pensamento desde a Galiza referido á máis rigurosa actualidade no momento do século. Neste sentido, a referencia a outros contextos non debe ser entendida como a proxección a Galicia dun debate xerado fora das nosas fronteiras e que nese momento se estende ao noso país. Pola contra, consideramos que as repetidas alusións a outras realidades nacionais funcionan non como un eco, senón como un poderoso argumento auxiliar para afortalar a causa galega, un reforzo do propio discurso sobre a nación galega, que é a que se quere colocar no centro do debate. A comunicación de Ana Acuña Trabazo, Irmandade da Fala e Construción Ideolóxica, Tendencias e Vías Secretas, ten como objetivo relacionar a construción ideolóxica con feitos lingüísticos e literarios relevantes que naceron das que ela chama vías secretas. As vías secretas que detecta, sobre todo a partir dos epistolarios de Risco, Losada, Figueira, Iracouto e outros, Penzol, etc. As vías secretas que detecta en 1920, casi todas na requisa das Irmandades en 1921-22 son: primeira, a vía católica, na que entran Risco, Losada, Figueira, Iracouto e Vilarelle, e que ten como unha das súas manifestacións o apostolado social e litúrxico na Igrexa galega, unha asociación que monta este sector das Irmandades para intentar fomentar o galeguismo e o nacionalismo galego no seo do que é dos seglares católicos. E tamén o Deus Fratesco e Galaciae que participa. A outra vía é a masónica, na que incorpora a Risco, Xavier Pardo, Antolo Sala Diéguez, e que se manifestaría sobre todo na moi nobre orde galega do Santo Grial. Logo está a vía de reorganización nacionalista, na que participarían Risco, Losada, Xavier Pardo, Fermín Penzol, e que, ten varias, según a autora, varias manifestacións. Unha sería a famosa RG, que ninguén se pon de acordo en que caralho quere decir, para un ser Renacenza Galega, para outro ser República Galega,
para mí é República Galega, porque a única vez que as siglas se ponen completas con República Galega. Pero é unha polémica de importancia bastante anecdótica. Sería a República RG, a segunda manifestación sería a Mocedade Cultural Galega de Santiago de 1925 e a terceira o intento fallido de reorganización das Irmandades que ten lugar en 1920. Bueno, eu aquí teño que facer un breve comentario, se me permite, autor. Así como República RG si aparece como un intento de organización secreta dentro da organización normal das Irmandades, na que participan ademais nacionalistas de distintas tendencias ideolóxicas, porque participan Risco por un lado, Risco Rosado por un lado, Fermín Penzol e Víctor Casas por outro, etc. E si hai un intento de facer un núcleo secreto dentro do conxunto das Irmandades para intentar que funcionen algo ou que funcione mellor. En cambio, a Mocedade Cultural Galega de Santiago, 1925, e o intento fallido de 1928, naturalmente que tiña que ter secreta, máis que secreta, ten a clandestinidade, porque estamos falando da época da ditadura en que non había posibilidade de funcionar a cara oscura. Pero bueno, eso é unha matización. E logo, había a revista personificada por o Comité Revolucionario Realista Galego da Habana de 1922, porque o líder, como todos sabemos, era o fútbol. Ben, eu non sei até que punto o Comité da Habana era secreto ou non. Sí, tiña máis fasquía secreta que outro núcleo da revista que non se menciona, porque actuaba cara descoberta, que era a Sociedade de Arte Frontal en Buenos Aires e a revista Fox, que tamén era para revistas. E chega a seguintes conclusións. A maioría das vías secretas están relacionadas co tándem Risco Rosada e despois con Figueiredo. As vías secretas eran froitos culturais de interés e ian destinadas a construir cultural e socialmente a nación. As Irmandades da Fala evoluíron e inspiraron outros movimentos con efectos que chegan aos nosos días. A comunicación de Olivia Rodríguez González, Irmandades e Construcción Ideolóxica, diálogo entre Antonio Saladíez e Vicente Risco, céntrase na análise da correspondencia entre Antón Losada e Vicente Risco que se conserva no Pazo de Moldes, que algún xa estudiamos no seu momento, e que, como ela mesma indica, ten un problema, e é que só están as cartas de Risco a Losada, e non están as respostas de Losada a Risco, que só se poden intuir ás veces por algunas citas textuais que Risco nas súas cartas fai do que lle dixera Losada. Ben, fai na súa presentación unha mención contextualizadora da trayectoria vital e intelectual dos dos presoeiros ante 1918, logo describe con criterios de análisis textual e documental como son estes documentos, cantos son, que carácter teñen, e logo, finalmente, que é o que máis pode interesar ao historiador, entra na análise semiótica da correspondencia, primeiro dos niveis verbales e tácticos, no que non vou entrar, porque non son especialista, e logo no nivel pragmático, que é dicir sobre os contidos e temas máis relevantes desta correspondencia, que divide en distintos temas. Hai unha clasificación temática. Primeiro, o que se refire á Irmandade de Ourense e á delegación da ING en Ourense posterior. Todos os layos de Risco sobre o que funcionaba aquello e tal, e non sei que, e outras noticias de interés. Luego, sobre as relacións con os outros irmandades, en especial coa Irmandade da Fala da Coruña, todos os rifirrafes que había entre o grupo de Ourense e o da Coruña, unhas veces por
anecdóticos, como pode ser o cabreo que se perdeu Antón Losada por un asunto da exposición de Castelao en Madrid, porque se lle gambaron os pés e tal, e fai unha descripción e como ás veces Risco ten que parar a Losada, que nunha destas reaccións estaba disposto a irse de frente contra o da Coruña, e Risco lle di que ten máis interés o da terceira de Vigo, onde xa Losada e Risco empezan a intentar facer unha alternativa ao predominio coruñés, e o da Organización da Loita Nacionalista con unha referencia tamén á famosa RG, que, por certo, eu creo que aquí hai unha mistura de cousas que son algo distintas, porque unha cousa é a RG famosa, que se intenta antes e xusto despois da terceira Asamblea Nacionalista, e outra cousa é a Irmandade Nacionalista Galega, que xa ven despois. E isto de conselleiro de táctica e de todo isto, bueno, fundamentalmente funciona na época da ING, da Irmandade Nacionalista Galega. Bien, despois de isto tamén analiza, digamos, o que desa correspondencia se pode deducir sobre cuestións de tipo ideolóxico e de mentalidade. E chega ás conclusións seguintes. Dice: a vista do que acabamos de expoñer, coidamos necesaria a compilación e edición da correspondencia completa de Vicente Risco para facilitar posibles estudios que ofrezan unha imaxe máis nítida dun persoeiro cuxo estudio permanece lastrado de múltiples prexuicios. A colaboración co directorio estivo xustificada por eles en todo momento. Non foi só cousa de Risco, algúns como Ventura apoñen a súa marxinación final por esta decisión. Efectivamente foi un amaño entre Calvo Sotelo e Losada, que ao principio Risco era moi reticente a entrar nesa cuestión, e ao final Losada acaba convencendo de que colaboren coa dictadura para intentar conseguir a mancomunidade galega, que logo, cando ven que non a consiguen, pois, claro. E despois, en toda a comunicación, hai, digamos, a idea, isto pode ser a idea máis interesante, de que entre Risco e Losada hai unha relación de mestre a discípulo, no que o mestre é Losada e Risco é o discípulo. De maneira que un pouco toda a teoría de Risco estaría ou partiría, de alguna maneira, do de Losada. Eu, con esta conclusión, non estou moi de acordo. Eu quero decir que a colaboración entre Losada e Risco foi moi intensa, pero, bueno, logo no debate xa discutiremos deste asunto. Eu creo que Risco ten unha autonomía ideolóxica respecto de Losada maior da que se pode desprender deso, pero hai unha complexidade no seu pensamento e unha dinamicidade no seu pensamento que vai evoluindo, desgraciadamente, a peor, pero que é bastante distinta dese pensamento moito máis monolítico, moito máis conservador en todos os sentidos da palabra, que ten Losada, e que evolúe pouco dende que asume o nacionalismo en 1918 até que morre en 1929. Pero, bueno, eso, se hai tempo, xa discutiremos no debate. E, por último, a comunicación de Francisco Rodríguez sobre as Irmandades da Fala e o agrarismo. Bueno, o obxectivo desta comunicación, como o propio autor di, é facer unha análise das causas que impediron unha ósmose entre Irmandades da Fala e agrarismo, que acabase por callar na concreción dun grande movemento ou partido nacionalista de base labrega na Galiza. Esta cuestión é de sumo interese para explicar a historia galega do século XX,
agrarismo e Irmandades da Fala son manifestacións da autoorganización do pobo galego. E representan unha forma de acción social e pública na que, con énfase preferente, as irmandades ou como elemento marxinal o agrarismo, aparece a lingua galega como vehículo de activismo social. Bien, a partir da formulación deste obxectivo, fai un percorrido, hai dos antecedentes do agrarismo da Liga de Acción Gallega e algunhas referencias á Solidariedade Gallega e ás Asambleas Agrarias de Monforte, é dicir, esa emerxencia do agrarismo na fase aínda regionalista do galeguismo, e logo céntrase, como debe ser, no nacemento, en 1910, da Liga de Acción Gallega, que será, digamos, o que dará paso a ese agrarismo encabezado por Basilio Álvarez, que, aparte do agrarismo social católico, que é outra gran tendencia, pois será que protagonizará o gran auxe do movimento agrarista da década dos 10 e dos 20, até a chegada da ditadura de Primo de Rivera. E comeza analizando moi oportunamente unha serie de artigos de Eugenio López Aidillo, unha das figuras da Liga de Acción Gallega, para detectar cales eran os posicionamentos ideolóxicos, políticos e nacionais deste agrarismo inicial. Para non reproducir totalmente, pero simplemente a conclusión a que chega, eu creo que moi acertadamente, é que no que se refire a cuestións políticas é un agrarismo de corte rexeneracionista, moi influído por o rexeneracionismo de Costa, que fai un reduccionismo analítico, de maneira que hai solo un pouco como ahora fan os que falan da casta e dos que non son casta e non casta, pois aquí hai unha cousa parecida mutatis mutandis, non? É dicir, hai os opresores e os oprimidos e xa está, e digamos que é o instrumento desa opresión é o caciquismo. E, polo tanto, o que hai que facer para romper esa opresión é, digamos, crevar os mecanismos caciquís facendo unha cidadanía consciente, que vote en liberdade e que acabe votando fora os caciques. Isto é o típico dos postulados rexeneracionistas da España de comenzos do século XX. Hai neses textos de López Aidillo digamos, un certo radicalismo verbal, ás veces casi incendiario, etc., que pode, como moi ben ensinala o autor, ser moi atractivo para aqueles que están desesperados, oprimidos, etc., que podía ser unha das claves desta atracción que exerce esta tendencia do agrarismo nese sentido. Pero, indo ao que interesa, que as posibles relaciones entre agrarismo e nacionalismo, salienta o autor que López Aidillo é un españolista de tomo e lomo. Pero isto non é nada raro, porque todos os rexeneracionistas da época son, e incluso inficcionan, cousa que tamén se sinala o autor moi ben, inficcionan aos propios regionalistas galegos que teñen un espasmo españolista a partir de 1898, durante estes primeiros lustros do século XX, bastante considerable. E que, polo tanto, xa de entrada, os postulados ideolóxicos deste agrarismo facían difícil unha converxencia, un entendimento, cun nacionalismo galego que superase ese estadio en que estaba o regionalismo nos primeiros anos do século. Logo pasa a ver como o que relación hai entre as irmandades e o mundo labrego. Por un lado, como conciben as irmandades as súas relacións con ese mundo labrego e, polo tanto, salienta primeiro esa idea de que a nación galega, desde un punto de vista social, é fundamentalmente labrega. Eso era unha obviedade naquela época, porque, digamos, o campesiñado era a maioría, pero
pero non deixaba de ter as súas consecuencias ideolóxicas salientar isto nesa concepción de Galicia, e que, polo tanto, o nacionalismo emerxente tiña que procurar a súa base social preferente tamén nese mundo campesiño. De aquí esa obsesión das irmandades, e tanto dun sector como do outro das irmandades, por establecer uns vínculos máis estreitos co agrarismo, de maneira que, a través desa influencia e dotar de uns contidos nacionalistas a ese movimento agrarista, poder construir ese partido de masas fundamentalmente labregas, ao que se aspiraba. Bien, describe todos os intentos, aparte da teoría, todos os intentos prácticos das irmandades por achegarse, por establecer ese vínculo, e tamén os episodios fundamentais da loita labrega, os famosos de Nebra, Sofán, Guillarei, etc., con mortos e moitos feridos, porque a Garda Civil xa daquela, cando disparaba ao aire, sempre mataba alguén, e, polo tanto, había esa violencia, esa crispación no mundo campesiño, e como, digamos, a pesar de que hai un momento, fundamentalmente en 1922, primeiros meses de 1923, en que hai unha especie de lúa de mel parcial entre Basilio Álvarez e o seu xornal A Zarpa, por unha banda, e a xente das irmandades, a Irmandade Nacionalista Galega pola outra, pois, a pesar deso, de maneira que no Congreso da Confederación agrarista, do Congreso Agrarista, hai incluso incorporar as conclusións unha petición de autonomía de Galicia. En La Zarpa colaboran habitualmente moitas das plumas da Irmandade, etc. Pero, a pesar deso, non acaba, e é a conclusión que chega a él, non acaba de callar fracasa, finalmente, esa unión que se procura entre agrarismo e nacionalismo.